A Unidade de Diversidade da UVigo nace hai ano e medio. Ben determinada pola LOSU, pola Lei do Sistema Orgánico Universitario, e digamos que é unha unidade que traballa de forma transversal todo o que sexa inclusión e a igualdade de oportunidades dentro da institución. Como desenvolve este traballo? Pois o traballo desenvolve dende todas as diversidades. É sempre vista esta diversidade de forma transversal e proactiva. Quero dicir con isto? Traballamos a diversidade funcional, a diversidade capacitativa, traballamos a diversidade sexoxenérica, traballamos a diversidade étnica e cultural, traballamos a diversidade socioeconómica e a accesibilidade universal, non? Sempre dende este punto de vista, dende todas as diversidades. A diversidade é un enriquecemento, e digamos que é unha continuidade, é unha expresión real do que é a nosa sociedade. A Universidade de Vigo ten dende hai moitos anos unha unidade que pertence a un dos nosos servizos universitarios, o Servizo de Extensión Universitaria. Esta unidade se chama UNATEN, é a unidade que xestiona, que axuda tamén ao deseño e que implementa o programa de atención á diversidade, que lle chamamos na nosa universidade o programa PIUNE, unhas siglas que se estableceron dende hai moitos anos e que nos gusta conservar. O programa PIUNE é o programa de integración das persoas universitarias con necesidades específicas de apoio educativo. Son todos aquellos alumnos y alumnas que tienen algún problema o alguna situación, porque a veces, puede ser entendido también como un problema tener altas capacidades, por ejemplo, pero generalmente es alumnado que tiene alguna situación o bien patológica que está diagnosticada y nos traen los informes médicos, los informes psiquiátricos. El alumnado normalmente quieren darte a conocer su informe, o sea, te lo sacan y te dicen, no, es que quiero que lo conozcas. Creo que eso es un avance, porque creo que son cuestiones que hace años la gente más bien trataba de ocultar. Y en cambio ahora el propio alumnado tiene interés en que tú conozcas cuál es su problema, porque hay que definirlo de alguna manera, para que así también la ayuda que tú le das esté máis dirigida a súa situación. As persoas adírense a este programa de forma voluntaria, derivámolas a un gabinete psicopedagóxico onde acadan unha serie de adaptacións para ser desenvolvidas dentro da actividade académica. Entón, esas pautas envíanse ao Servizo de Xestión de Extensión Universitaria. Elas derivan nos responsables PIUNE, que hai un responsable PIUNE por cada centro da institución. Este responsable PIUNE, digamos que é como quen di o enlace dentro de cada un destes centros, onde distribuye estas pautas no profesorado, e tamén se algunha destas persoas que están adheridas a este programa necesitan algún apoio adicional, pois póñense en contacto con este enlace, e este enlace, en tal caso, deriva na unidade de diversidade. Por que falo deste programa como que é algo voluntario? Porque, evidentemente, as estadísticas falan de que temos alrededor de 256 persoas, máis ou menos, este curso pasado, adheridas a este programa. É dicir, hai persoas que non requiren de certos apoios ou de certas necesidades e desenvolven a súa vida académica de forma independente deste programa. Pero sí que pode chegar un intre en que necesiten algún tipo de adaptación, algún tipo de apoio, algún tipo de asesoramento específico. Entón é cando se achegan á unidade de diversidade, e dende a unidade de diversidade axudamos a que estas persoas podan acadar, aínda que non estén dentro do programa PIUNE, si a través dos PADs que están en cada centro, e a través das responsables PIUNE, que sí, que axudan neste asesoramento e acompañamento, a que estas persoas acaden os seus obxectivos académicos. El plan PIUNE es una ayuda, no es un beneficio ni un regalo, porque eso sería perjudicial para otro alumnado que tiene que hacer unos esfuerzos a veces enormes, ¿no? O perfil de estudantes con diversidade cognitiva, discapacidade intelectual, que adoitamos recibir na Universidade de Vigo, e penso que no resto tamén das universidades da rexión,
son sobre todo estudantes neurodivergentes, Asperger, autismo. Temos tamén cada vez máis estudantes con déficit de atención, con ou sen hiperactividade, tamén persoas con dislexia, discalculia, disortografía. Temos tamén cada vez máis programas especificamente dirixidos a persoas con discapacidade intelectual, síndrome de Down ou calquera outra trastorno ou discapacidade de índole cognitivo e intelectual. Na nosa universidade temos, creo que unha panoplia de medidas de atención á diversidade que se activan dependendo das características e das necesidades deses estudantes e que son ben interesantes, non? Ademais dun profesor responsable do centro que che vai acompañar e que che vai orientar durante toda a túa vida académica, ata un titor ou titora moi especializada na problemática ou nas necesidades que presentas e que moitas veces incluso a universidade tivo que contratar fora da institución se a expertise non a atopa na universidade. Pero tamén temos a figura do bolseiro ou bolsera acompañante, non? Que normalmente un estudante que elixe a persoa que presenta barreiras para a igualdade de oportunidades e que é pois un compañeiro ou compañeira de aula que lle axuda pois a levar o día a día, digamos, do planning, non? Pois lembrar que hai algunha tarefa todavía pendente, estar con el para a resolución de algunha actividade que teña que ver cunha programación específica, cunha fecha de entrega concreta ou que lle pode axudar, por exemplo, tamén a interpretar correctamente pois unha directriz que ven por parte do docente. Dicir, non fai os traballos de aula por este estudante, pero o acompaña e moitas veces pois traduce o que o profesor está comentando para a clase, porque está comprobadísimo que o apoio dun igual a outro igual é sempre moi efectivo, non? Esta figura está resultando moi ben. Pero, ademais, a Universidade de Vigo ten un servizo de apoio psicopedagóxico e psicolóxico, ademais das becas económicas de apoio a estes estudantes, incluso para o emprendemento, moi interesantes. Despois tamén a Universidade de Vigo ten alianzas, ten convenios ou contratos con asociacións, con entidades que traballen especificamente con estes colectivos fora da universidade e que moitas veces, cando é preciso, pois apoian a universidade, ao noso profesorado, ao noso persoal. O alumnado que ten discapacidade, necesidades educativas especiais ou outros problemas, non? Poden ser incluso problemas de saúde mental ou unha persona que está atravesando unha dificultade de outro tipo que lle está afectando ao seu desenvolvemento a nivel académico, pois dentro da Universidade da Coruña ofrecemos apoio desde diferentes lugares e ademais pues, se realizan adaptacións curriculares para que poida levar o seu curso, non? Se está estudando un grado, un máster ou o tipo de estudos que este realizando con certo apoio e facilitándolle que chegue ao final pues, nas mellores condicións posibles. Non só hai ese tipo de apoio académico, sino que tamén pois, as normativas a veces facilitan, non? Ahora mismo hai unha normativa que permite tamén, dentro de certa casuística que se dé, pois que sea unha matrícula adaptada, non? Pode ser temas que teñen que ver coa conciliación, poden ser temas que teñen que ver con necesidades tamén educativas especiais, e, bueno, pues, é unha maneira tamén de facilitar. Dentro das axudas que hai alumnado con discapacidade ou necesidades educativas especiais, ademais das adaptacións curriculares, pois, claro, se estudia cada caso, porque hai persoas que necesitan axudas ao transporte, poden necesitar algún tipo de apoio a nivel material, tamén pode ser que o alumnado necesite un asistente persoal. Entón, a universidade, en principio, dá as axudas que son de tipo académico, ¿no? E intenta pois, axudar en todo o que ten que ver académico. O que son outro tipo de asistencias ten que vir de outras administracións. Entón, se valora, ¿no? Que tipo de axudas ten este alumnado e que lles falta, ¿no? A nivel académico que poidamos axudar desde a universidade. O programa de espazo compartido
É un título propio que promove a autonomía persoal e a exerción laboral de persoas con discapacidade intelectual ou do espectro autista, e é un programa que tamén fai temas de mobilidade. O alumnado deste programa pois se fai pouco a Oviedo e, bueno, incluso en outros momentos participou en mobilidades de carácter internacional, así que hai unha experiencia moi rica, non, de como se pode traballar o tema da mobilidade en un contexto deste tipo. Como traballamos ao mellor pois a diversidade cognitiva, que era unha das primeiras líneas de investigación onde máis debería de incidir a Universidade de Vigo, non, neste senso. Pois traballamos a través, por exemplo, da EMAO. É un título propio que a Universidade de Vigo, pois, neste momento xa é a cuarta edición dese título propio, fai en colaboración con entidades, con organizacións de persoas con discapacidade intelectual e síndrome de Down, non? É un título propio, teórico-práctico, dirixido a mellorar as competencias profesionais de estudantes para que poidan integrarse nun mercado laboral dun xeito máis inclusivo e máis interesante para eles, non? Isto faise en colaboración coa ONCE, coa Fundación ONCE, é algo que teñen tamén outras universidades do Estado, pero non todas. E como novidade, penso que na Eurorexión é que este curso 2025-2026 a nosa universidade puxo en marcha 3 microcredenciais, unha por campus, para a mellora tamén das competencias profesionais e tamén a mellora das competencias básicas e as transversais de estudantes maiores de 30 anos en colaboración tamén con estas entidades de apoio a persoas con discapacidade intelectual e ou síndrome de Down. A verdade é que deu moi bo resultado, todos os participantes estamos moi satisfeitos e agardamos poder renovar esta experiencia para o vindeiro curso. Un programa de mobilidade entre as institucións da Eurorexión, dende logo que ampliaría muchísimo as oportunidades de aprendizaxe, de inserción laboral deste colectivo. Un colectivo que moitas veces queda excluído das convocatorias, non porque as nosas convocatorias os exclúan, senón porque eles pois non se senten cómodos, non entenden os procedementos, ou mellor non atopan o acubillo o apoio que precisan na universidade de destino. Polo tanto, un proxecto como o Bridge creo que pode ser fundamental para armonizar procedementos entre as diferentes institucións. Tamén contamos coa excelente aprendizaxe que se adquiriu no proxecto Universidades en Fronteiras, ou UNIS, que sentou as bases dunha harmonización dos nosos títulos de posgrao e que, ademais, podía axudarnos moito tamén a hora de comezar a pensar en protocolos, digamos, harmonizados, vale, entre institucións. Temos aí unha boa escola, unhas boas aprendizaxes, sabemos quen é quen en cada institución, como facer as cousas, en ese sentido, creo que non partimos de cero, que podemos recoller toda aquela aprendizaxe e facelo máis inclusivo. Para min sería importante, o mellor, crear, primeiro, unha prioridade para que estas persoas tiveran prioridade a hora de escoller as prazas de movimento, de mobilidade entre as universidades, e despois, o mellor, iso, un protocolo no que houbera un respeto por estas adaptacións. Entre a Eurorexión penso que sería indudablemente sinxelo, primeiro pola situación, non, xeopolítica que temos, porque para min hai unha irmandade creada indudablemente entre Galiza e o norte de Portugal, especificamente. Entón é algo sinxelo a desenvolver, non? E que todavía non o temos, e debería de ser así. Despois, a accesibilidade digital, nos procedementos. Estas persoas
deben de ter un carácter autónomo a hora de facer os seus propios procedementos, sexa nunha universidade, sexa noutra, e debemos de traballar nese camiño. É importante mellorar as competencias dos profesionais que están traballando en todo ese itinerario, non? Que implica pois conseguir que un estudante realice unha mobilidade noutra institución. Estou falando das oficinas de relacións internacionais, das oficinas de atención á diversidade, das oficinas de estudantes, etc. Non? Creo que hai que facer unha mellor programación dos plans de formación continuada destes profesionais sobre cuestións que teñen que ver cos valores da diversidade, como traballar coa diversidade, etc. etc. Non? Ata agora hai formación para o profesorado, algunha para o estudantado, pero hai pouca para o persoal que traballa en administración e servizos. É moi importante que este persoal estea ben formado, xa o está, pero penso que todavía hai marxe de mellora, porque é o primeiro persoal das universidades co que este estudante fala. Non? A primeira vez que chega a unha universidade non fala co seu docente, pois fala coa xente dunha consellaría, fala coa xente dunha oficina de relacións internacionais, etc. etc. Non? Os principais desafíos case nunca teñen que ver coas barreiras arquitectónicas, pero sí teñen que ver coa participación na vida do campus, coas relacións sociais, co estar realmente integrado, con atopar un grupo de xenuína amizade e de compañeirismo na aula ou fora dela. Non? Atopamos tamén barreiras de participación nos órganos de máxima decisión na universidade. Polo que eu sei, nunca tivemos unha asociación de estudantes que especificamente reclamase ou defendese os seus dereitos na universidade. Tampouco temos presencia deste colectivo nos consellos de goberno ou no claustro da universidade, probablemente sí, nalgún departamento, pero digamos que son participacións nos máximos órganos de decisión, nas cousas que lles atinxen no seu día a día, esa participación é escasísima, non? E creo que a universidade ten que esforzarse por achegarse a este colectivo para pois convencelos de que a súa presencia é fundamental. En Galicia, e seguro que tamén no norte de Portugal, creo que se están facendo as cousas ben ou moi ben en ensino medio. Nos centros de ensino secundario teñen persoal, teñen departamentos de orientación moi especializados en atención á diversidade, pero tamén teñen unhas unidades multiprofesionais que operan a nivel provincial e que dependen directamente do goberno regional, da Xunta de Galicia, da Consellería de Educación, que son os equipos provinciais de apoio psicopedagóxico, que acompañan a esos departamentos de orientación na avaliación das necesidades do estudantado, elaboran uns diagnósticos psicopedagóxicos e unhas pautas de orientación, pautas de actuación para os centros, o propio estudante e as familias. Algo así é necesario para o ensino superior. Nos celebramos a diversidade, celebramos que teñamos nas nosas aulas cada vez máis estudantes con diversidade cognitiva ou discapacidade intelectual, pero precisamos a axuda multiprofesional que non temos nas universidades. Tamén é necesario que nas universidades repensemos as nosas estructuras de apoio á diversidade, porque necesitamos profesionalizalas máis, que aparezan realmente nas RPTs das universidades e que inclúan máis especialistas. Probablemente facer departamentos de orientación, de diagnóstico, de apoio psicopedagóxico ás estudantes e tamén ao profesorado e ao persoal de servizos da nosa universidade. Non só hai estudantes con diversidade, hai tamén profesorado e hai tamén PTXs, o cal penso que hai que celebrar e incentivar. Pero necesitamos tamén unidades mellor dotadas nas universidades para atender mellor a estes colectivos. Eu creo que as universidades públicas, a UDC en concreto, están facendo un esforzo moi grande atendendo a situacións que en realidade terían que atender outras administracións. Pero somos un axente, non, involucrado, non, co que pasa coa nosa comunidade e non podemos estar impasibles ante situacións que detectamos, non, de
que nos chegan incluso a veces situacións que se dan fora da universidade pero que están afectando ao noso alumnado. Entón, ante eso, a universidade pública pois, dá unha resposta a pesar de as dificultades que ten por a situación actual que estamos a vivir, de unha asfixia importante ás universidades públicas en beneficio das universidades privadas. Debemos de ser as institucións superiores as pontes para que esa sociedade teña coñecemento. E como chegas de coñecemento? Pois chegan dende as distintas perspectivas, dende as distintas diversidades, dende as persoas, que somos todas diversas. E así é como percibimos na institución, na UVigo. Unha universidade verdadeiramente inclusiva é aquela que non precisa facer grandes adaptacións cando a persoa con discapacidade cognitiva, por exemplo, chega ás nosas aulas. Poderá facer adaptacións mínimas. Unha universidade realmente inclusiva é aquela que xa deseña todos os seus procedementos, os seus modos de actuar, pensando en todas as persoas, independentemente da súa condición. De xeito tal que cando esa persoa chega á universidade, pode elixir un procedimento ou outro, un modo de avaliación, un modo de entrega dunha actividade, etc., en función dos seus intereses, das súas necesidades, etc. E non teñamos despois que reaccionar. Temos que ser unha universidade moito máis proactiva. Agora hai ferramentas, grazas á inteligencia artificial, por exemplo, que facilitan moito todo isto. Deberíamos de tratar de ser unha universidade realmente moito máis acolledora, moito máis proactiva, porque iso quererá dicir que realmente somos genuinamente inclusivos.